A Confraría de Aguiño fixo públicos os nomes dos homenaxeados este ano pola festa do Percebe, o exalcalde de Ribeira, Xosé Luís Torres Colomer, e a Asociación de Xubilados de Carreira e Aguiño serán os distinguidos cos percebeiros de honra o próximo 27 de xullo. Nós este ano, por maioría, pois decidimos que por unha parte pois sería o exalcalde José Luís Torres Colomer, porque creemos que bueno, ten unha trayectoria non intachable, pero podemos decir que leva moitos anos, estuvo moitos anos aí, estuvo ao noso lado tamén na cofradía, en momentos millores e peores, estuvo aí na festa do Percebe cando tuvo os seus inicios, e bueno, creemos desde a cofradía, e creo que tamén a maioría da xente, que hai gustos para todos, pero creemos que a maioría da xente pois pensa da mesma maneira. E despois, por outro lado, creemos que sí, que aí xa vai a ser ao 100%, que claro, do outro lado sería a Asociación de Jubilados de Carreira e Aguiño. Na festa que se desenvolverá na explanada portuaria de Aguiño repartiránse máis unha tonelada de percebe. O prezo da ración duns 350 gramos será de 20 euros, incluídos os cachelos e o prato conmemorativo. Servirase produto de primeira calidade que os percebeiros de Aguiño extraerán ao longo da semana nunha zona reservada na que nesta campaña tan só traballaron uns 6 días. Rondo a tonelada, damos por aí, unha tonelada 100, e bueno, vamos en principio a ir cos 4 días, porque o 25 de julio é día do apóstolo, entón claro, temos que facer cos percebes entre luns e o xoves para conseguir esa tonelada, esperando que xa o puxemos tamén nesta fecha polo tema das mareas, coense mareas boas e intentando non defraudar a ningún comensal que veña a disfrutar da nosa festa do Percebe. Estamos falando que na zona que vamos a ir, comprendida desde o Falcoeiro hasta Basoñas, só traballamos 6 días. 6 días que está casi sin tocar. Un Percebe que se vai a coller, se non me equivoco, están aquí os compañeros o patrón maior do presidente, unha calidad espectacular. Desde a concejalía que eu presido, faixe un parte económico de 15.000 euros para que se poda comprar ese Percebe bo. E aparte deso, estamos falando de que tamén vai haber un DJ, o DJ galaico. Para evitar colas, a confraría xa puxo a venda os tickets que se poden adquirir na sede do Pósito en horario de oficina. O día da festa habilitarase tamén unha fila alternativa para segundas bebidas, co obxectivo de alixeirar a cola principal.